as oficinas estas de asistencia á víctima foron unhas oficinas creadas precisamente para superar ou para remediar o aislamento o abandono, máis que aislamento, sino o abandono ao que estaban sometidas as víctimas, non? É dicir, non só un era víctima dun delito, sino que ademais se encontraba completamente desprotegido ante un aparato judicial que é bastante difícil de entender desde fora, non? Hasta ahora, estas oficinas, hasta fai pouco, tiñan simplemente unha función informativa sobre trámites, procedementos, etc. E desde o ano 2017 incorporáronse os psicólogos ás oficinas. Primeiro, a través dun convenio da Xunta co Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia e hasta o ano 2018 que a Xunta asumiu xa con personal propio da Consellería.